Non so de auga vive o home. Home, home, home. Forza, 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 forza! Estaba sonte ali, así anicado, e chorando, traiva pomadinha, mi calateira. Non es que... Deixa que eu vexe esa miseria. Eso non é desa. Bebeches do meu viño. Comeches do meu pan. Xamais. Está mo fixo. Hai verdades máis verdadeiras que a propia verdade. Bonitas palabras. Son palabras do señor. Pablo Coelho. Arme! Fonte pinote sentado no meu cuchara! Corta, cabecinha! Acabamos de saquear unha vila! Ah!